A ecuación x igual a 5 menos 6t máis t cuadrado trátase dunha ecuación que representa un movimento rectilíneo uniformemente acelerado, posto que se trata da ecuación de segundo grado. O término independiente 5 correspóndese a x sub 0. 6 equivale a v sub 0 e o término que vai acompañando ao t cuadrado é un medio de a. Polo tanto, de aquí sacaremos os valores de x sub 0 igual a 5 metros, v sub 0 igual a menos 6 metros segundo e a aceleración será 2 metros segundo cuadrado. Como se calcula? Se sabe que o término que vai ca t cuadrado equivale a un medio de a. Un medio de a será igual a 1. Polo tanto, a van a ser 2 metros segundo cuadrado. Antes de responder ao resto das preguntas, vamos a dibuixar gráficamente onde se atopa o obxecto e cal é o sentido do seu movimento. Atópase a 5 metros e a velocidade inicial era cara á esquerda, xa que aparecía un valor negativo de menos 6 metros segundo. En cambio, a aceleración era positiva de máis 2 metros segundo cuadrado. Dado que velocidade e aceleración van en sentido contrario, se trata dun movimento de frenada que en algún momento a súa velocidade vaise facer cero e a continuación xa desplazarase no sentido da aceleración, é dicir, cara á dereita. Para escribir a ecuación da velocidade faremos uso da ecuación estándar v é igual a v sub 0 máis a t. Xa sabemos o que vale v sub 0, que son menos 6 metros segundo, e tamén coñecemos o valor da aceleración, que son 2 metros segundo cuadrado. Polo tanto, só teremos que sustituir os valores na ecuación. É importante manter o signo das magnitudes. Para que un móvil cambie de sentido, velocidade e aceleración teñen que ter sentidos contrarios. Ao ser de sentido contrario, o obxecto cada vez moverase a menos velocidade ata que acabará parando, é dicir, a súa velocidade vai a ser cero. A continuación, dado que existe unha aceleración, o obxecto desplazarase no sentido da aceleración. Escribiremos, por tanto, a ecuación da velocidade e a igualaremos a cero. Aí determinaremos onde o obxecto se para e cambia de sentido. Xa sabemos que aos 3 segundos cambia de sentido, pero onde o fai? Para coñecer a posición donde o obxecto cambia de sentido, escribiremos a ecuación de posición, que ven dado por a ecuación x igual a 5 menos 6t máis t cuadrado. Sustituiremos a t por 3 segundos, que era onde cambiaba de sentido, e poderemos saber onde o fai. O obxecto cambiará de sentido aos 3 segundos e cando se atopa a 4 metros á esquerda da orixe. Para este exercicio é bastante evidente que pasa pola orixe, posto que partía da posición inicial de x sub 0 igual a 5 metros e aos 3 segundos atópase a menos 4 metros. Polo tanto, tivo que pasar pola orixe. Pero hai outros exercicios no que non é tan evidente, porque pode ocurrir que dé a volta xusto antes de pasar pola orixe. Como facemos para saber se pasa pola orixe ou non? Teremos que facer uso de novo da ecuación da posición. Cando pasa pola orixe, a x faise cero, polo tanto, igualaremos a ecuación e resolveremos a ecuación de segundo grado buscando cales son as dúas solucións, t sub 1 e t sub 2. Aparecen dous valores porque o cambio de sentido fíxose en valores negativos. O obxecto atopábase a máis 5, tivo que pasar a ir polo cero, cambia de sentido e de volta a pasar polo cero. De aí que aparezcan dous valores, 4 e 2. Non sempre o desplazamento e o espacio percorrido coinciden. Inicialmente calcularemos o desplazamento e logo pensaremos se o espacio percorrido é o mesmo. Para calcular o desplazamento, basta con calcular a posición final
e restarlle a posición inicial. Cal é a posición final? É a posición aos 4 segundos e a posición inicial é o x0. Para o noso caso, faremos x4, que é a posición final, e o x0. Temos que empregar a ecuación de posición x é igual a 5 menos 6t máis 2t cadrado. x0 coñecemos, son 5 metros. Ese x4 calcularase sustituindo o valor de t polos 4 segundos nos que temos calcular o desplazamento. Nos dan 13 metros. Polo tanto, o desplazamento será a diferencia entre a x4, 13, menos x0, que eran 5 metros. Polo tanto, nos dá un desplazamento de máis 8. É importante ter en conta o signo, posto que no desplazamento o signo nos vai indicar que se move cara á dereita. No cálculo do desplazamento non nos importa cal foi o percorrido que fixo o móvil, simplemente nos importa a posición final e a posición inicial. Para calcular o espazo percorrido, o primeiro que temos que ter claro é se hai retroceso ou non hai retroceso. Neste exercicio, vemos que claramente, inicialmente hai unha velocidade de 6 metros por segundo en dirección esquerda e hai unha aceleración de 2 metros por segundo cara dereita. Polo tanto, a priori, vai haber un cambio de sentido. No caso de que as dúas velocidade e aceleración foran no mesmo sentido, poderíamos garantizar que o espazo percorrido e o desplazamento son os mesmos. Unha vez que sei que hai cambio de sentido, teño que saber si este ten lugar entre o tempo no que teño que calcular o espazo percorrido. Dado que o espazo teño que calcular nos 4 primeiros segundos e este obxecto cambia de sentido nos 3 segundos, veremos que o movimento experimenta un cambio de sentido. Polo tanto, o exercicio terino que facer por partes. Inicialmente, calcularei o espacio percorrido ou o desplazamento que hai ata os 3 segundos, é dicir, ata que cambia de sentido. A continuación, desde que cambia de sentido ata os 4 segundos. Para calcular o espazo percorrido, farémolo por treitos. O primeiro treito, que irá dende t0 ata t3, que é onde cambia de sentido, e a continuación, o segundo treito, calcularemos o desplazamento entre t3 e t4. En ambos os dous casos falamos tanto de espacio percorrido ou de desplazamento e para calcular o espacio total faremos a suma dos dous treitos. O desplazamento delta de S1 coincidirá co desplazamento entre x3 e x0. E o espazo percorrido delta de S2 será o desplazamento entre x4 e x3, tomando como referencia x3, que era cando o obxecto cambiaba de sentido. Para calcular delta de S1 e delta de S2 faremos uso de los datos obtidos nos apartados anteriores. Delta de S1 calcúlase a partir del desplazamiento delta x1, que era x3 menos x0, é dicir, menos 4 menos 5, dando lugar a un desplazamento de menos 9. Para calcular delta de S2, o que faremos é calcular o desplazamento no último treito, é dicir, entre x4 e x3. A iso collemos o valor de x4 calculado no apartado anterior, restámoslle o valor de x3, que era cando cambiaba de sentido, que é menos 4 metros. Polo tanto, dá un total de 17 metros positivos. O espazo percorrido, neste caso, coincidirá co desplazamento e será de 17 metros. Agora só nos queda calcular o espazo percorrido total, que non é máis que a suma dos dous espazos percorridos, delta de S1 e delta de S2, dando un total de 26 metros. Como pode verse, o espazo percorrido é significativamente maior ao desplazamento. Este último mide 8 metros, mentres que o espazo percorrido atópase nun valor de 26. Esta diferenza non é máis que a propia definición de espazo percorrido e desplazamento, mentres que o desplazamento era a diferencia entre a posición inicial e a posición final, o espazo percorrido medíase na trayectoria, polo tanto, neste caso que había retroceso, é maior. Para resolver a pregunta deste exercicio, empregaremos as dúas ecuacións que vimos, a da posición e a da velocidade. Neste caso, teremos que facer o exercicio por etapas. Nun primeiro momento, calcularemos onde se atopa o obxecto cando está a unha velocidade de 6 metros por segundo, empregando a ecuación 2. Unha vez que sabemos este valor de t, iremos á ecuación inicial e calcularemos onde se atopa o obxecto a ese tempo.
Cando o obxecto leva unha velocidade de 6 metros segundo, atópase a unha posición de 5 metros, que xusto coincide coa posición inicial. Isto é debido a que, como se trata de un movimento que ten cambio de sentido, obsérvase que de novo pasa por unha posición de 5 metros pasados 6 segundos.